O BNG reivindica a nave de Cerqueira como un espazo polivalente ao servizo da veciñanza de Ribeira. Pérez Barral asegura que este é o fin co que se adquiriu o inmoble e se destina a outro poñeránse en perigo os fondos europeos conseguidos para dar forma ao proxecto. O Goberno de Ribeira lanzou unha consulta pública para decidir o destino da nave de Cerqueira. O BNG local reclama ao Executivo ribeirense que manteña o carácter polivalente desta infraestrutura e que respecte o obxectivo co que foi adquirida, convertela nun espazo de referencia para uso e desfrute da veciñanza, en especial os de Banda ao Río. Do Bloque Nacionalista Galego queremos apoiar unha vez máis as peticións da Asociación Veciñal e Social Banda ao Río na súa pretensión de que a nave Cerqueira sexa un espazo polivalente para todo tipo de actividades sociais, culturais, veciñais ou deportivas para todo o Concello de Ribeira. Quero lembrar que hai un proxecto xa realizado uns trazos grosos de que se vai facer en Cerqueira que está feita polo Goberno que dende o Bloque Nacionalista Galego presidimos durante o 2023 e o 2025 incidir en que grazas a esas liñas xerais trazadas polo Bloque Nacionalista Galego no seu día, pois conseguimos a cantidade histórica de 6,5 millóns de euros para revitalizar un barrio abandonado polo Partido Popular durante as últimas décadas, como é o barrio de Banda ao Río. Pérez Barral afirma que non se debería mover destas liñas trazadas, xa que se poderían perder os fondos europeos conseguidos para este proxecto. O Partido Popular ten que facer aquilo que se aprobou sen o seu voto a favor. Ten que realizar o proxecto de rehabilitación de Cerqueira, para iso adquirimos a nave, para facer un espazo polivalente de uso e desfrute de toda a veciñanza, nomeadamente de Banda ao Río, pero en xeral de todo o Concello de Ribeira. É un espazo patrimonial histórico que, ao principio, dentro do Partido Popular, pois se mofaban da proposta que levamos no seu día dentro do Bloque Nacionalista Galego para protexer esta nave cando aínda estaba en uso. No momento en que Cerqueira anunciou que se trasladaba a Rianxo por falta de chan industrial, seguimos defendendo que había que protexer a nave e incluso empezamos xa a falar mesmo ca Asociación de Banda ao Río para unha posible adquisición que permitise dotar o barrio dun espazo de usos polivalentes. Esa é a liña na que traballaron cando estiveron no goberno local e reivindica que ten que ser o obxectivo a seguir, xa que sostén que é o desexo da veciñanza. Neste caso, Ribeira pois adoece dun espazo onde albergar actividades no inverno, un espazo polivalente que permita facer feiras gastronómicas, culturais, deportivas, reunións veciñais ou que sexa un espazo de dinamización para o propio barrio. Por iso, cando chegamos ao Goberno de Ribeira, puxémonos mans á obra, empezamos a traballar para a adquisición de Cerqueira, que conseguimos, despois de moito esforzo, a pesar de que as medallas as queiran poñer outras persoas, pois conseguimos adquirir Cerqueira, e agora o que pretendemos é, con este escrito que presentamos, é que non se desvirtúe a finalidade para que se adquiriu Cerqueira, que é un espazo polivalente, tal e como reclama a Asociación Veciñal de Banda ao Río ou tal e como reclama, por exemplo, unha asociación de prestixio como é a Asociación de Patrimonio de Galiza. O portavoz do BNG ribeirense recorda que querer desviarse desta pretensión suporía poñer en risco os fondos europeos conseguidos, 6,5 millóns de euros. O que dicimos hoxe é que o Goberno Municipal de Ribeira non desvirtúe ningún tipo de proxecto, que a pesar de que non contou ese proxecto co seu voto a favor, que o realice tal e como está nos documentos que hai no Concello e que ten a propia Asociación de Banda ao Río, e que escoite o sentir maioritario da veciñanza, e que este espazo, que Cerqueira, volva a dinamizarse e que sexa de uso e desfrute para o pobo de Ribeira. A formación nacionalista considera que este proxecto presenta unha oportunidade única para dotar o municipio dun novo espazo público ao servizo dos veciños, fortalecer o tecido asociativo e contribuir á revitalización de Banda ao Río.